Damosche a benvida a Presentes, a maior plataforma que reúne ao talento feminino de Galicia. Un proxecto creado pola Xunta de Galicia para promover que as mulleres profesionais accedan e participen de forma activa e igualitaria en todos os espazos, xa sexan públicos, privados, académicos ou sociais. Unha grande comunidade de referentes que lideran, inspiran e transforman en diversos eidos e sectores. Voces que escoitar no presente para seguir construindo un futuro en igualdade. É tan sinxelo e accesible como buscar por sector, especialidade ou palabra clave. E así, atopar mulleres profesionais que decidiron dar un paso adiante e estaren presentes. Decidiron ser máis visibles e decidiron comprometerse para construir xuntas un futuro máis igualitario. Descúbreas, coñéceas mellor e contacta con elas para lles dar voz. E lembra, Presentes é unha comunidade. Se es galega ou traballas en Galicia, participa, suxire e únete a todas nós. Se tes nas túas mans a organización ou publicación de algún evento ou escrito e precisas voces de referencia, aquí podes atopalas. Xa somos preto de 2000 as mulleres profesionais de Galicia que estamos presentes para inspirar o mundo e as novas xeracións. Foron moitas as que non o puideron facer antes de nós. Mulleres brillantes e valentes que merecían máis visibilidade e recoñecemento. Por elas e por todas nós, que hoxe o temos máis doado, pero aínda queda moito por acadar, a Xunta de Galicia pon en marcha este proxecto único. Somos referentes. Estamos presentes. Xunta de Galicia.